Apostan pola música sen artificios, polo son puro dunha guitarra e dun clarinete. Fernando Abreu e Pablo Carrera acaban de publicar o seu primeiro disco como parella artística. Escoitade as melodías de Dous. Fernando Abreu e Pablo Carrera levan máis de 5 anos tocando xuntos de xeito informal. Coñecéronse na grabación dun disco de Mercedes Peón e dende entón repetíronse os encontros de experimentación musical. Agora todo ese traballo materializouse neste disco. Un 2, unha U e un S. Lese 2, alcume que recolle todas as dualidades do proxecto. El e máis eu. E esa primeira dualidade, e despois a dos instrumentos, que é a guitarra e o clarinete. E despois, incluso, dentro da guitarra e o clarinete hai temas acústicos e temas máis eléctricos. Por lo tanto, son varias dualidades. O 2 é como o noso número, non? Se repite constantemente ao longo do disco. Nas covas de Dona Urraca, en Salvaterra de Miño, aproveitan a sonoridade das bóvedas para interpretarnos este baile no aire. O tema naceu nun curso de terapia a través da arte, porque para eles a música pode chegar a ser curativa. Só hai que desprenderse de presuizos e deixarse levar. Daí o título do disco, Só son sons. E ata foron convidados a tocarlle as plantas no Museo Marco de Vigo. Alí reuníronse vos amigos que colaboraron no disco, Nacho Muñoz, Mónica Denut, Pablo Novoa e tantos outros, porque os dous participan tamén noutras formacións musicais. Pablo milita en Doctor Harapos e Fernando no Cuarteto Caramuxo ou na Orquestra Omega. Experiencias diversas que desembocan neste traballo. Fixemos estudios clásicos, blues, folk, fixemos de todo. Que nos apetecía que todo eso tamén aparecera no disco. Nos tiñamos un caixón cheo de grabacións, de improvisacións, e a partir desas improvisacións eliximos o que despois foron os temas do disco. Por iso, ao final, é tan variado, porque unha mostra do que levamos feito en todo este tempo. Partindo da improvisación, pasan polo folk galego, pola música balcánica, polo jazz ou a electrónica experimental. Todo flúe cando se son dous.